Se temos en conta que todo produto audiovisual ten unha base social, parte dunha realidade, e que un dos sectores máis importantes de Galicia é o forestal, parece lóxico pensar que, antes ou despois, unha serie acabaría por poñer o foco neste tema. O que non se podía prever era que esa serie acadase o enorme éxito que tivo. Serramoura xurde dunha proposta de dous guionistas que son Xosé Morais e Alberto Guntín, que tiña que ver cun xénero, non cun formato, cun que no fixo, non? Que podería ser un Broadchurch ou un The Killing, tal. A continuación, o que se fai con esa serie é crear un mundo, unha atmósfera, un mundo que rodea a ese xénero ou ese formato. Ese mundo é o que lle dá a personalidade propia. Neste caso, que foi o momento, na fase na que me incorporo eu, cando hai que empezar a crear personaxes, hai que empezar a disparar outras tramas que non son directamente quen matou a Mónica Triáns. En canto rematemos de amorear a madeira, chama o camión e pro serradeiro. O do Soutelo non, o de Lagares. Ti ocúpate tamén de pesar a carga. Eu? Ti. E agora vai con Pedro. Para que? Serramoura é unha serie de xénero, un thriller, unha serie sobre crimes, nun estilo que sempre tivo moito tirón, pero especialmente nos últimos anos. Claro, non, é un xénero, é un xénero que ocurre, que hoxe en día o que se fan é moitísimas series. Entón, onde antes podías ver un exemplo de xénero policíaco ou tal, agora tes unha variedade moitísimo maior. Eu antes de facer Serramoura levaba estas cousas que nos pasan aos actores varios anos, 4 ou 5 anos sin facer un papel importante nunha serie. Bueno, aparece Serramoura e foi fantástico empezar con Serramoura. Paseino moi ben ao principio. Os últimos anos, agora hai unha moda de facer series cada cual máis. Se pode descuartizar a un tipo en 20 cachos, non o descuartices en 3. E Serramoura tiña un pouco eso. Bueno, ti como actor non é que te impliques neso, pero tamén estar continuamente con esa dinámica de asesinato tras asesinato, cousas terribles, tal, ao final me agotaba un pouco, teño que dicirlo, Non estou eu, non sei se é pola idade, en épocas de facer ese tipo de cousas, ou teño que facelas porque é para o que te chaman, pero non é que me entusiasmen especialmente. Sí, pasa, e de feito eu que son moi grande consumidora, como podedes xa ir deducindo polo discurso de produtos británicos, sí que é certo que nesta última temporada xa vin dúas series británicas de diferentes épocas, unha na actualidade contemporánea e outra que empeza en Oxford no ano 65, e as dúas son de crímenes. E antes vira, por exemplo, Broadchurch, que tamén é na actualidade, e que tamén, eu non sei que pasa, pero eu creo que tamén vivimos o mellor tempos un pouco convulsos, con certa violencia estructural, e entón o mellor necesitamos, por iso digo que o audiovisual e as expresións así artísticas deste tipo son importantes porque expulsamos o mellor así frustracións ou cousas que temos, ou a necesidade de ver neses crimes, nesa violencia, pois algo que non queremos, non? Ou pode ser terapéutico, mellor. Thriller, que é o que lle chaman agora, todo é thriller. Pero non é aquel estilo de, nin incluso coa ciencia ficción, non? Que houve esas invasións marcianas, era un gran momento para que viñeran agora invasións marcianas. Pero non sei, ao mellor é que a creatividade evoluciona, non sei. Eu que sei, eu non son un analista desto, se non dedicábame a estudar audiencias. Non sabe o problema no que te metiches por atacar o fillo de Evaristo Fiuza. Quen é ese Evaristo exactamente? O propietario de Media Vila, de case todo o monte que ves. Unha serie comeza por unha idea. Un actor comeza por onde comeza un actor? De onde ven a vocación de actuar, de ser outras persoas, de dar vida a outros personaxes? Unha vocación sen a que non existiría nada de toda esta industria de contar historias. Eu creo que é algo innato no ser humano. Eu teño agora netos de 3 anos que están vendo a peli e póñense a xogar e
a interpretar de algún xeito. Claro, na maioría dos casos eso dura unha tempada e logo desaparece. Pois a verdade é que como caín, moitas veces me lo he preguntado, digo, como eu caín nesta historia? Eu son das Pontes, nacín nas Pontes e estaba ali, e entonces, bueno, sentín a inquietude, digamos, ou a inquedanza polo teatro aficionado, e dai tamén empecé polo teatro, non polo audiovisual. O audiovisual veume despois así como algo que eu tampouco buscaba moito. Polo teatro, pola afición ao teatro, sobre todo, que é a orixe de moitísimos actores, ainda que agora hai moitos actores que xa non teñen nada de afición ao teatro e van directamente ao audiovisual, porque o audiovisual pois ten unha forza tremenda. Eu, cando empecé a facer isto, o audiovisual era un poquinho máis, non cativo, sino distinto, era máis aborrecido, pois había dúas cadenas, nada máis, era o que había. No meu caso, eu diría que a grandísima influencia que tivo o cine, porque naquela época era o único que tiñamos, eso é xogar. Pero a que xogábamos? Xogábamos a facer os personaxes do cine, a interpretar, bueno, non sei, aí surdiu aí unha paixón. Cando eu era neno, quero dizer, a miña ambición deste de ser actor era porque a miña nai, tamén cando era noviña e tal, cando máis xa moza, estaba un grupo de teatro, bueno, en realidad era de zarzuela. Entón, eu recordo de falar ca miña nai, a miña avoa e tal, contándome que a vida cultural daqui de Vilagarcía, supoño que irradiando ao que están alrededor, foi un punto moi importante. O sea, as asociacións culturais aquí tiñen un peso na sociedade moi importante. Eu acordo, pois, bueno, a primeira vez que me levaron ao teatro, que vin unha función de teatro, non recordo que función era, o que si recordo era a emoción, a sensación de ver a xente ali enriba do escenario que bueno, que apeteceu, me dixe, bueno, eu teño que facer iso. Eu empecé, pois mira, casualmente nos Brans, en Corme, facíamos circo ali no Rueiro, na Paxariña, son da parte alta de Corme, a Paxariña, facíamos circo, cobrábamos unha peseta, xa éramos profesionais. Bueno, numeriños así, sempre me gustou moito facer rir, e bueno, quizá tamén pola miña timidez, interesoume. E xa cando estaba na Coruña estudando, tería 16 anos por aí, pois propuxeronme entrar nun grupo de teatro. De feito, por exemplo, onde estaba a miña nai, era unha sociedade de socios, valga la redundancia, que se tomaban tan en serio, eran afeccionados todos, montaban zarzuelas, unha ou dúas por ano, pero que contrataban orquestas para música en directo, alugaban os traxes en Madrid ou as casas de Madrid de sempre, Peris Hermanos, Cornejo e todo eso, alugaban os traxes, traían e facían unha estrea por todo o alto, non? Os anos 80, Coruña, e non sei, había unha efervescencia así bastante grande de tradición, estábamos de troula, donde está o ambulatorio de San José, enfrente había unhas cosas que perteneceran ao Frente de Juventudes, e ali, pois, que había un montón de grupos de rock, de música folk, de teatro, e era unha época moi boa, recordo con moito cariño. Entón eu, que era un rapaz que estaba estudiando COU, creo, daquela época, con 17, 18 anos, pois eu iba a ver as funcións de teatro como tamén ibas ao cine, porque daquela, é curioso, había aquelo do cine de arte ensayo que había, bueno, era unha época moi interesante, con esas edades, claro, vas a todo. E a mí aquelo me encantou, eu non tiña ningunha referencia, nin familiar, nin nada, porque eu nacín en Arzúa, meus pais emigraron a Vigo, en fin, non tiña referencias ningunha. Por que entrei no teatro? Casualidade, porque eu tamén estive nesa época metido na música, porque aí estamos a piques de arrancar a época da movida, e claro, a min tamén me tiraba o tema da música, eu tamén antive metido por aí en grupos facendo chatarradas. Eu empecé no teatro escolar e no teatro aficionado, e vivín ese momento no que o teatro profesional decide facerse profesional, é dicir, no que hai un sector que decide facerse profesional.
Claro, eles deciden facerse profesional simplemente dun xeito verbal, é dicir, a partir de agora eu son profesional e pagadesme por isto. Pero non había demasiada diferenza entre uns e outros, non? Eu viña de Tespis con actores como Xosé Redondo, como Fernando Morán, como Caramés, actores extraordinarios, non? Pero claro, que traballamos nun banco, nunha aseguradora, etcétera, etcétera, non? Acórdome que un día eu ainda estaba estudando e empezábamos con Artelio. Un día me chama Ernesto Chao, todo serio, e me di, bueno, mira, isto aquí hai que decidirse, ou vamos por un lado ou por outro, hai que poñerse a ensayar máis horas. Eles xa tiñan claro que había que profesionalizarse. Esta profesionalización vai ser o alicerce para contar historias dende Galicia, nunha cadea ininterrompida que pasa por series e películas ata chegar a Serra Moura a través de Televisión de Galicia. Pero lembremos que naqueles tempos ese aparello daquela voluminoso que había nas salas das casas, o televisor, estaba mal considerado por moitos sectores intelectuais. Víano como un intruso e chamábanlle despectivamente, e pode que algún motivo tivesen, chamábanlle a caixa tonta. E daquela xente do teatro, entre comillas, tiñan a sensación de que era un pouco a xente culta, non? E había de todo, había, en fin, o teatro ten a súa maxia, pero había ese resquemor a televisión, como a televisión que era algo como, bueno, a ver, algo comercial, algo, non, e nosos do teatro como nos vamos a meter a facer isto, bueno, estas cousas sin maior importancia. Era unha forma de presuizos tamén, na época era unha época moi concreta, entón había un pouco ese presuizo cultural, non, de dicir o que é culto e o que non é culto, o que é bo, o que non é bo, e tal, pero eu creo que é unha actitude errada, penso que é un pensamento absolutamente equivocado, non, que ademais está demostrado, todos os actores fan o que teñen que facer para desenvolver o seu traballo e para alimentarse, para ter a súa vida. Nese camiño podes facer miles de cousas e non penso que ninguna estea mal feita. Se cadro podes ter problemas de conciencia se, por exemplo, traballas como actor nunha propaganda de algo que é pernicioso e que ves que é claramente antimoral ou non. Entón, pois, bueno, podes ter eso, vamos, pero como persona en calquera actividade que fagas, non? Mesmo sendo que seas na vida. Pero despois, o feito de facer, quero dicir, a cultura é unha forma de entretenimento, o sea, que o que se fai que é moi culto, facer Shakespeare é facer entretenimento, non é facer outra cousa. Entón, na televisión, o que se fai na televisión, o que fai o carteiro de lugar, é entretenimento tamén, e se queira ou non, é cultura. Había un algo de sí que era considerado pois como unha sección B, digamos, que aí o guai, o teatro, non? O teatro, pero bueno, ese actor, teatro, a televisión, o cine, por suposto, forman parte de ir facer unha gala para a Asociación de Amas de Casa de non sei onde, o sea, en ese aspecto eu nunca tuve demasiado problema en actuar nun sitio ou noutro, mesmo na dobraxe, que eu empecé, fixen bastante en dobraxe ao principio, o que pasa que estar encerrado nunha sala insonorizada, daquela se podía fumar, aquilo era Londres en pequeniño metido todo en 2x2. E eu quería salir e facer teatro, era o que me gustaba e... Non, pai, non se pode facer cargo de ninguna operación, vou non facer. Veña, levamos tratando contigo 10 anos. Vasnos deixar agora nesta casa. Non és como teu pai, Gonzalo. Teu pai sabía negociar cos bancos. En realidade sabía negociar con todo o mundo. Ti non vales para isto. Vasme explicar que faz no meu negocio. E, afortunadamente, sí que rapidamente se deu o trasvase da maioría de nós a televisión. Quero dicir, a televisión empezou a demandar actores, actrices, simultaneamente tamén empezou o tema da dobraxe, que moitísima xente non o sabe, pero curiosamente eu collín o camiño da dobraxe como alternancia co teatro e coa televisión que naquel tempo, porque aínda hoxe en día xente que viva exclusivamente, digamos, en Galicia da interpretación, hai 2 ou 3, ou, bueno, ponlle, sendo moi optimistas, 10, que non os hai. Desde sempre na nosa profesión tivo que haber un apoio do outro lado.
houve xente que enfocou polo teatro, xente que enfocou por dar clases, e xente que enfocou pola dobraxe. Eu recelo creo que non. Cando todos empezamos a facer teatro e tal, cando íbamos a Ribadavia, a mostra de teatro a Ribadavia e tal, a televisión ainda non empezará a funcionar. Quer dicir, pratos combinados ou mareas vivas, os grandes booms da televisión galega de series, ainda estaban en cueiros, non había infraestructura nin hai nada. Entonces, ao mellor, non é ao mellor isto de élite, non? Pero decir, nós facemos teatro, non facemos televisión, non? Nós temos un camiño trazado, teatro e cultura, televisión e divertimento, pero ao mellor a cousa viña por aí, pero logo cando empezou a Televisión de Galicia e estas series que empezaron a sair e todo eso, encantadísimos todos, non? Porque de repente vías que o público, o pouco público que podías ter, aínda que había moita xira, os grupos aínda nos movíamos bastante, o de sempre, o público que ve a televisión é moito máis grande, nunha soa noite vete máis xente, unha cousa que unha representación. Bueno, sí, a ver, eso ainda existe hoxe, é dicir, hai quen actores de teatro que din que non queren saber nada da televisión, que é unha arte menor, vale, pero daquela, pois ocurría un pouco o mesmo. O teatro é a televisión, bueno, é a televisión galega, a televisión gallega, en fin, estas historias, pero que, bueno, que ao final, ao mellor, quen dicía eso eran aqueles que non tiñan oportunidade de entrar a traballar aí, non? Ese prurito, esa diferenciación entre teatro e televisión, tamén se facía entre televisión e cine. A televisión era masiva, mentres que o cine era de élites. Unha barreira que as series galegas romperon hai anos, demostrando que todos podemos ser élites e gozar con Serra Moura, por exemplo. A día de hoxe eu creo que non, xa non hai ese desprezo pola televisión, porque se está facendo televisión de moitísima calidade. Eu creo que ten que ver coas maneiras de traballar. Eu, por exemplo, cos procesos en cine, estou tan acostumado aos procesos en televisión que cos procesos en cine síntome máis incómodo. Para moverme creativamente funciono mellor en formatos televisivos, pero... A serie Serra Moura contou con localizacións en Oza, Cesuras e nos arredores da Coruña principalmente, aproveitando a colaboración de madeireiros e persoal de industria forestal dende a fase de deseño, cando os guionistas se asomaban a un mundo que descoñecían. Na nosa profesión o traballo sempre vai en paralelo, non? Entón, primeiro, claro, evidentemente primeiro escríbense primeiras versións, e con esas primeiras versións búscanse pois, uns exteriores, unhas localizaciones, diseñanse uns decorados. Aquí en Galicia, pois, búscanse aproveitar un pouco pois, a riqueza natural de Galicia, as nosas paisaxes, tal. Entón, esas localizacións, creativamente, son unha parte moi importante do proxecto. Se colle Serra Moura, pois, eses bosques, o aserradeiro, ao final, son unha parte super importante da construcción dun mundo e do que queremos contar. Entón, ese traballo faise en paralelo e incluso cando esas localizacións existen, pois hai unha parte da escritura que se revisa e tal para adaptarse a esas localizacións. Non tens que pensar en términos de localizacións porque hai unha gran parte que está grabada en plató e unha parte que está grabada en exteriores. Tens que pensar, para a persoa que está escribindo, ten que pensar en eso creativamente como un todo, aínda que despois os personaxes só podan estar en exteriores por cuestións orzamentarias unha parte do tempo do capítulo. Pero tens que pensar niso como unha unidade. Localizacións importantísimas era a Taberna da Vila, que ten que transmitir esa imaxe de vila pequena, o espacio para a partida de cartas, para un reservado para os pequenos negocios, tal, é un punto de encontro. O cuartel,
un cuartel de vida pequeno, dunha vila do tamaño de Serramoura, pois tería moi pouquiño persoal, pero a nos interesábanos transmitir outra cousa. Entón, tens que xogar un pouco con eses elementos para poder leválo por onde ti queres sin perder a verosimilitud. Serramoura foi exportada a varios países. Houbo Serramoura en varios idiomas, ademais do galego, en ruso, en inglés, en castelán. É unha serie cun enorme éxito e que deixou incluso detrás spin-offs, que é unha maneira de decir series fillas de Serramoura. Un enorme éxito. Serramoura foi unha época moi boa, aparte que estar 5 anos hoxendía gravando unha serie, iso é excepcional. Sabe Dios cando se nos volve dar outra ocasión como esa. Sí, a serie doblouse para a outros territorios. Non sei exactamente, sei que pareceme que a Rusia é algo a Hispanoamérica, pero non estou seguro. Eu creo que Serramoura, que con todas as bromas, xa hai 6 anos que, se non me confundo, que empezamos a gravar Serramoura. Parece que foi onte, pero como pasa o tempo. Serramoura foi unha serie que tivo moito tirón aquí, funcionou moi ben. Xa a posteriori houve outras series que non estamos conectando, a Televisión de Galicia non estamos conectando coa xente. Non sei cal é o problema, pero eu creo que seguramente non conectamos, primeiro, pola temática, que a veces as temáticas das series que estamos facendo son ambiguas, non son nin galegas, nin non galegas. Despois competimos ou dá a sensación como que queremos competir a veces con series de outro territorio, digamos, na maneira de facer, nos repartos, este tipo de cousas, e aí témolo moi complicado porque aquí non temos medios para facer eso. A ausencia de medios é unha das cargas máis importantes que ten que afrontar todo o sector. Facer ficción dende aquí con orzamentos cada día máis reducidos. Uns orzamentos que fan que toda a produción se resinta. Niso reside un dos principais cambios que o paso do tempo impuxo na realidade cotiá do audiovisual. Cambiou un montón. Eu recordo, sobre todo, que ahora traballamos como os chinos, pa mal. Quero dicir, o nivel de produción non había este estrés que hai hoxe. Hoxe xa entras pola porta e ti vas gravar. Na última serie que eu estive facendo aquí, Serramoura, ti entras a gravar un capítulo calquera nunha produción de agora e xa entras pola porta co corazón a 120, pa. Os capítulos que se facían antes, imagínate, se hoxe se fan 20 capítulos en 3 meses, antes facíanse 6 meses, un supoñer, non? Era outro ritmo, había outro cuidado, Neso perdemos moito, porque a rapidez, as cousas na vida necesitan un tempo. Eu tampouco digo que haxa que botarse a dormir, pero necesitan un tempo e un mimo, non? É unha cousa que me sorprende, porque antes se facían con un tempo, dándolle un tempo, digamos, para coñecerse uns personaxes outros, ver como podían interaccionar ou ver como, bueno, coñecerse, eses previos. E ora non, ora realmente xa entras, danche o guión, o sea, e venga, xa, de un día, casi de un día para outro. E gravar, pois en mes e pouco, cando antes, vamos... Sí, é certo que na tele os procesos son moito máis rápidos, e cada vez máis. Cando nos facíamos, pois eso, por exemplo, pratos combinados, os tempos, os ritmos eran outros, agora que a veces é todo máis rápido. Sí que aí tes menos tempo, tes que, pois desde que che mandan a secuencia, os capítulos, se eres un personaxe fixo, tes que traballar ti na casa, no tempo que teñas, e se acertas ben e se non acertas, pois... Agora mesmo, esa relación entre pouco orzamento e prezos actuais e o que se está e o que se demanda para unha serie é totalmente extrema, quer dizer, os orzamentos son de todo insuficientes. Era unha película antes, pois, eu que sei, eran 3, 4 meses, hoxe, igual en 3 semanas está resolto. Despois, ben é certo que tamén hoxe os medios, a tecnoloxía, sí que contribúe
a que todo se podía facer dun xeito moito máis áxil, moito máis rápido, pero de todo, en calquera caso tamén as productoras xa marcan un ritmo moi diferente ao que se marcaba. Afecta a todo, sí, claro. Claro, aos actores afectalles, pero por exemplo, imagina a iluminación que é no que se gasta máis tempo dunha rodaxe, pois evidentemente se resinte. Notase un montón, aquí hai profesionais boísimos, notase cando teñen tempo para traballar e cando non. E ao final os cartos son tempo. Esta ausencia de cartos, de tempo, téntase solventar con ilusión e con boas historias. Historias de aquí, dende aquí para o mundo, que fan que os nosos actores sexan coñecidos en moitos lugares. Aínda que algúns pode que sempre sexan recoñecidos polo máis insospeitado, como por exemplo por un simple anuncio publicitario. Por suposto, na galega. Pero bueno, son anécdotas, a xente, a ver, no meu caso, por exemplo, claro, que eu levo tamén un montón de anos, un montón de xente me coñece polo Ratibrón, fíxate ti, que casualidade. O sea, a min, bueno, sí, te coñecen por Serra Moura, por Terra de Miranda, non sei que, pero moitísima xente, sobre todo dunha idade, no interior de Galicia, nas vilas e todo isto, está logo o Ratibrón, e dice, bueno, pues, ese é o recordo que lles queda, pois nada, fenomenal, fenomenal.